A recuperación dos que ata o de agora estiveron ausentes como Canales e dos que se botaban de menos como Claudio fai que o gran plantel do Deportivo se vaya fortalecendo para os momentos importantes. Estes aínda están por chegar, pero xa quedou claro que este equipo pode loitar por calquera título. Onte meteu o turbo tan lanzado que case sae de marcas nos primeiros metros. Así, principia a fusidía historia do partido, marcando. Cun sexto toda a amabilidade de Bebeto que Fran estivo disposto para colocar. Este tanto só iniciaba o curso acelerado de idioma futbolístico que o Deportivo impartiu na primeira metade. O porteiro do cadro asturiano Viti entrou en coma cando unha cesión de Gorriarán lle dá problemas, que Nando incluso puido incrementar poñendo un 2-0 en 3 minutos. Gorriarán, ensemismado, toca o balón coa man. Así o entende o árbitro Fernández Marín. Donato afirma que debe ser o novo especialista dos penaltis deportivistas. O hispano-brasileiro facía o 2-0 en só 9 minutos. Que tolemia de compases futbolísticos que Fran apuntaba con notas como esta, na que o cabezazo de Pedro Riesco tentaba poñelo do maior. Fran e Bebeto leen unha das leccións do manual de Arsenio Iglesias e o de Carreira atopa o brasileiro especialista na busca das costas. O madrileño Pedro Riesco segue no concurso de méritos no que necesitaba marcar antes de que os que sempre son titulares regresen aos seus postos. A combinación Riesco, Fran, Mauro Silva e Bebeto falaba de ledicia futbolística. Mauro Silva, xa no seu posto natural, agradece que Arsenio reconsiderase o seu lugar no campo. Arsenio es un grandísimo entrenador, una grandísima persona y se da cuenta de las cosas, ¿no? Estaba intentando un sistema y bueno, la verdad es que hay partidos que salieron bien y otros no. Entonces yo pienso que para estarmos un poco más a gusto, ¿no? Ha cambiado y ha acertado muchísimo, ¿no? Donato variou por conseguinte a posición e tamén estivo acertado. Para mostra, o pase do cuarto gol do Deportivo. Fran é quen evita o fora de xogo e borda a consecución da goleada. Fran, que segundo o libro de Johan Cruyff é un dos millores valores do fútbol español, no libro por escribir de Xavier Clemente, seleccionador nacional, Fran, como algún outro, é tabú. Remataba a primeira metade e os xogadores de Radomir Antics xa buscaban o autobús de regreso a Asturias. Oviedo estivo sempre mergullado nun mar de dúbidas. Aquí Maqueda recurta e propicia a millor intervención de Liaño no encontro. Bebeto principiou a asomar un baixón de feitura con respecto ao nivel exhibido anteriormente. A xogada de Riesco merecía un final de alto nivel. Gorriarán, bandeira dos males dos obetenses, fai o segundo penalti da noite. Para o defensor Carballón, este era un día para quedarse en casa. Bebeto é vitoreado polo público, polo que o Pichichi toma a responsabilidade. Romario errara xa no Camp Nou, a pena máxima que lanzou. Bebeto, a pesar dos seus enfados, demostra que esta non é a súa especialidade. Um pouco surpreso, não? Porque Romário nunca bateu pênalti. Eu creio que na época que jogava em Vasco nunca tirou pênalti. E tirou a hora e perdeu, né? Mas isso faz parte do futebol. Eu creio que Romário sabe disso também. Mas isso acontece, hein? O segundo tempo tivo dende aquí o público como protagonista. Antes de marcharse, Riesco está falto de aire, polo que o esperado retornaría a Siña. Claudio Barragán entrou no partido coa millor ovación da noite. Os segundos 45 minutos foron innecesarios, pero o fútbol ten ás veces estes excesos de tempo. A Alemanha espera e os emigrantes galegos